Por una banda, una organización muy plural, de amplio espectro, que pueda abranguer a que se pueda sentir representada en ella una mayoría social, clara, máxime, en esta etapa en la que estamos, en el contexto que estamos, a todos los niveles, galego, estatal, europeo, etc., de polarización extrema de las desigualdades, ¿no? De concentración del poder, de la riqueza, etc., etc., que é unha minoría cada vez máis exigua e de un empobrecemento e unha perda de dereitos prácticamente de todo tipo de cousas por parte dunha maioría cada vez máis grande, non? E isto queremos plantexarlo, por lo tanto ese é a idea de organización, por lo tanto que ser moi plural. E por lo tanto tamén, dado que estamos en Galiza, que non somos nacionalistas, pois isto, os eixos ideolóxicos teñen que ser o centro de gravitación na esquerda, pero na esquerda propiamente dita, por lo tanto na esquerda transformadora, ten que ter claro que o motor de todo o proceso ten que estar na sociedade civil, por tanto na construir artellar unha esquerda social proxectada na instancia política a partir de aí, pero por tanto cos pés ben no chao, na terra, no medio da sociedade, no seo do povo, se queres decirlo así, e naturalmente o eixo da emancipación nacional, da autodeterminación deste povo, por tanto os dereitos políticos do povo galego. Non queremos ser os protagonistas, non queremos ser o centro de gravidade de iso, non, nos damos un paso. Efectivamente que sabemos, e además percíbese, que nestes anos fomos logrando, ainda que non fose esa pretensión, pero como consecuencia da nosa forma de ver as cousas, da nosa forma de combater políticamente, incluso da nosa forma de elevar a crítica a respecto do BNG, no que eran desviacións, sabemos que temos unha credibilidade fora do BNG que outros elementos do BNG non teñen. Como cidadáns, sin etiquetas a priori. E por outra banda, así que acordamos tamén dialogar con grupos organizados, sexa de movimentos sociais, sexa de grupos políticos existentes, a esquerda, no espacio da esquerda do nacionalismo, fora do BNG, cos cales levamos tempo tendo contacto e por lo tanto un diálogo máis ou menos intermitente, etc., pero que pero son esas dos planos, esas dúas metodologías combinadas de traballo por unha razón, porque nós o que non pensamos en unha organización a que xurda aquí que sexa como unha mesa de partidos, de acordo? Ya non se trata de montar un rompecabezas, un mosaico cos grupos A, B, C, D, etc. que existan por aí, grupos pequenos sempre, por forza, minoritarios, etc. Non, porque eso non nos parece que funcione. Si queremos que a organización nacente de aí, tanto o proxecto como a organización, canto instrumento para levar adiante o proxecto, sexa realmente de novo deseño, que sexa realmente axeitada, por exemplo, ao que se demanda nos segmentos de cidadanía máis activa, movimentos máis ou menos proteiformes, como pode ser o 15M ou os movimentos que están no Foro Social Galego, etc., etc. Si queremos eso, e por lo tanto dirixirnos a segmentos da cidadanía ante os cais o descrédito das organizacións convencionais é moi grande, non sería bo empezar a crear esa alternativa mediante a articulación ou a combinación de organizacións preexistentes, das cales moitas responden precisamente ao deseño convencional que está máis ou menos desacreditado. Entón, trátase de, efectivamente, hai que falar, pero o deseño ten que sair do propio proceso constituinte. O proceso constituinte ten que ir por abaixo.
E por eso a idea de establecer, crear, promover eses focos de eses focos creativos, eses focos de construcción, ¿no? Empezar a botar os alicerces por aí. Na reunión da nosa coordinadora, algúns dos compañeros ou compañeras decían é que incluso mellor non debemos decir frente ampla, sino simplemente un novo proxecto político, porque hai xe que da frente son da que outra vez é o bloque, entonces non, como dixemos que non debe ser un bloque bis, ainda que eu coido que os elementos nutricios do deseño e do planteamento do Benegado 82 son moi fecundos e que foron absolutamente precoces e precursores das organizacións que surgiron da vaga dos movimentos antimundistas, antisistémicos nos decenios 90 e dos 2000. Os medios convencionais xogaron un papel absolutamente negativo para todo o proceso político na Galiza destes últimos 30 anos. Agás, se me apuras, os primeiros anos dos 80, non? Quizá. Non máis. Os poderes mediáticos, os grupos mediáticos, os grandes, sobre todo, son os grandes responsables do que está ocorrendo conxugadamente co poder político. Eso está, pero ademais é que non é algo que me inventeu. Cando un lea a Mamma Telar ou a Ramonet, a raíz de toda esta problemática, pois o que estou a cabo de decir é algo que está enunciando incluso como un fenómeno que está xeneralizado no sistema actual, non? A formación do pensamento único, etcétera, etcétera, a pantallas mediáticas, terrible, non? E aquí en Galicia? E aquí en Galicia tamén. Entón, evidentemente, non todo é así. E logo, os medios pequenos, por exemplo, non é o mesmo a prensa escrita que a radio, non é o mesmo que a televisión. E tampouco é unha situación uniforme, e ao longo do tempo, hai evolucións, pero en conxunto, resultantes, non? Esa é a miña diagnose. Non é personalmente maltratado nesta asamblea, é o de menos. Sobre todo porque nós non estamos dispostos a continuar falando dos agravios que recíprocamente se consideren, porque sempre hai un elemento. Pero que eso acabouse. Nós decidimos estar fora do Benega. Entón, do que se trata é que nós temos que concentrarnos agora non en seguir dándolle voltas a que pasou, etc., etc. Explicacións como a que acabo de darvos, necesarias, xa que se demanda unha explicación de por qué fixemos eso, claro que sí, hai que explicarlo. Pero facer consideracións si maltratados e non maltratados, deixemos a historia porque eso xa non ten sentido, xa non estamos, ainda non formalizamos as baixas, pero xa o acordo de que non imos estar no Benega. Entón, o Benega é pasado, de momento, non? E agora, o que importa é construir. E, ademais, construir por nosa banda intentando no medido posible, en todo o que dependa de nós, non rifar co bloque. Nós non queremos